Van transcurridos 2 anos e 4 meses do seu goberno, dende aquel momento no que vostede se comprometeu con Galicia a revitalizar a economía galega, acabar co paro en 45 días e garantir as prestacións sociais e públicas. A realidade é que vostede escolleu outro xeito de gobernar, un goberno de eslógans repetidos 1000 veces, en campañas publicitarias pagadas co diñeiro de todos os galegos. Vostede decidiu trocar o de facer máis con menos por o de facer menos con máis. Decidiu un país con máis débeda, con máis recortes, con menos crecemento, con menos emprego e con menos prestacións. Oindo falar agora mesmo a vostede, voulle dicir a outra cara de Galicia, a que vostede agocha, a que vostede consigue que non salga a luz pública. Unha Galicia endebedada en máis de 6.000 millóns de euros en deuda pública, con un aumento no seu goberno do 60% desta débeda. Unha Galicia na que pecharon nos derradeiros tempos 10.800 empresas. Unha Galicia na que desapareceron 12.000 comercios de autónomos, seguramente algo terá que ver 940 millóns de euros de deuda a estes autónomos das administracións galegas. Unha Galicia con un descenso da productividade industrial no primeiro trimestre do 4,1, cando hai un crecemento en España do 1,3. Unha Galicia con vostede na que se destruíron 87.000 empregos, 40.000 no sector industrial. Unha Galicia que, mentras en España medra o turismo un 8,7, en Galicia decrece nun 7%. Unha Galicia na que a caída da afiliacións á Seguridade Social é o doble que en España. É unha Galicia na que o crecemento do desemprego é 2 veces e media maior que en España. Unha Galicia con 64.000 parados máis e, sobre todo, unha Galicia con 50.000 xóvenes en paro, dos que 23.000 son universitarios os que vostede non lle dá ningunha solución. Esa é a súa Galicia, señor Feijóo. Esa é a súa Galicia, señor presidente. Esa é a Galicia que non sabe de eslógans, de campañas publicitarias en todos os medios de comunicación, e é a Galicia paralizada por un goberno ausente que non asume ningunha das súas responsabilidades. Por iso que, fronte a esta situación, cando vostede, señor Feijóo, leva xestionado perto de 25.000 millóns de euros, máis alá de proclamas, soflamas, ataques ao goberno central, a miña pregunta é moi sinxela. Ten pensado vostede asumir de unha vez o fracaso da súa política económica e poñer en riba da mesa algo que consiga que Galicia non encabece os peores ratios en crecemento do desemprego e en fracaso económico, e que, como di o BBVA, o ano 2012 vayamos a cola do crecemento económico de toda España? Nada máis e moitas gracias. Réplica do señor Vázquez Fernández. Señor presidente, vostede, en vez de presidente que ten que transformar a realidade de Galicia, se convirte no notario de Galicia que dá conta do mal que vai todo. Eso faino magníficamente. Todo vai mal. Eu vou a recordar como vai. Cal é a realidade da súa Galicia, señor presidente? Unha Galicia na que nos 28 meses, nos 27 meses de goberno, cada mes ten 2.370 parados máis. Cada mes destrúyense 3.222 empregos. Cada mes pechan 400 empresas. Cada mes pechan 444 comercios de autónomos. Unha Galicia que, con vostede, señor Feijóo, cada mes do seu goberno se endebedou en 81 millóns de euros. Unha Galicia, señor Feijóo, na que con vostede cada día
os galegos acadan unha deuda de 2,7 millóns de euros. E toda esta deuda, señor Feijóo, e toda esta paralización estaría xustificada se vostede invertise en economía productiva, se fixese inversións en innovación, en investigación, en garantir servicios públicos. Pero ustedes escolleron outro camiño, como a señora Farjas. Escolleron o camiño de repetir a mentira 1000 veces, de pagarlle aos medios de comunicación campañas para defender modelos que, no fondo, por moitas veces e moitas voltas que lle den, son a realidade. Señora Farjas, o catálogo galego non ahorra ningún solo euro máis que todas as comunidades autónomas que aforran o mismo sin reducirlle medicamentos aos seus enfermos. Pode darlle a volta que queira, as gráficas económicas están aí. Señor presidente, vostede ten que asumir de unha vez unha cousa: fracaso estrepitoso da política económica do goberno. Fracaso estrepitoso e todo o que herdou en políticas diferenciales positivas o leva dilapidado en 28 meses de goberno. Pero o máis importante, señor presidente, vostede ten que exercer de presidente de Galicia. Non vale con ser o notario de unha realidade que vai costa abaixo. Vostede decidiu que Galicia non é o seu problema, que é un problema de Madrid, de Bruselas, pero non do presidente da Xunta. Remate, por favor. Os miles de parados galegos, os miles de enfermos deste país, os miles de dependentes, os 23.000 universitarios sin emprego, lle exixen a vostede, señor Feijóo, que exerza de presidente de Galicia ou que diga francamente que é incapaz de sacar este país adiante. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias.